A Xunta lanza en Portosín unha guía para integrar as terrazas na paisaxe. Trátase dunha guía de boas prácticas para dar solucións e recomendar deseño. Esta mañá, o restaurante Nordestada en Portosín acolleu a presentación da guía para a integración de terrazas na contorna e nos espazos públicos. Con este manual de boas prácticas no que afondou a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez, achéganse solucións e recomendacións de deseño para fortalecer os valores dos espazos e aproveitar de forma sostible os recursos de lecer. O que é a organización dos espacios públicos, o que son as terrazas, son competencia dos concellos, pero a Xunta de Galicia está para axudarlles e para darlles unhas guías, para facer certas matizacións, para dar recomendacións que na maioría dos casos despois os técnicos xa converten en obligacións, sendo conscientes de que non é o mesmo pois unha cidade, un casco histórico, unha vía, unha vila, un espacio portuario, as vistas ao mar, un pequeno barrio. Afirmou que se aposta pola paisaxe e a integración. A titular do Departamento de Medio Ambiente destacou o compromiso do sector hostaleiro con este feito, xa que participou de forma activa na elaboración desta guía. Porque eles están no día a día, saben o que necesita o espacio, pero tamén saben o que quere o cliente. Cliente que son as persoas que queren disfrutar dos espacios. Que faríamos sin eses 25.000 establecementos galegos, 25.000 establecementos hosteleiros que son susceptibles todos de ter unha gran ou pequena terraza, de dar eses servicios para que a xente poida resguardarse dentro, disfrutar do seu interior, da decoración, pero disfrutar da gran decoración que é Galicia. O director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, puxo en valor esta iniciativa que ven tamén a sumar no eido turístico galego. É unha satisfacción desde Turismo de Galicia ver aquí representada a administración, aos hosteleiros e tamén a dos representantes de dúas das compañías máis importantes de distribución, de fabricación de bebidas en Galicia. Está claro que todos xuntos, a iniciativa privada por un lado e a pública por outro, pois podemos ser quen de facer de Galicia un destino turístico cada vez máis atractivo, con iniciativas como esta, que ás veces parecen doadas de facer, pero teñen moito traballo detrás. Esta guía de terrazas inclúe diferentes cuestións, como o deseño mobiliario, a súa utilización como soporte publicitario, a incorporación de elementos de división ou protección fronte ao vento ou a chuvia, ademais de incluir plataformas, tarimas ou peches. O espazo público é un espazo para disfrutar del, para o intercambio social, para a relación entre as persoas, para o disfrute en definitiva, non? E un pouco se marca deste proceso que é un pouco paulatino de revitalizar, recuperar o espazo público, non? Estes procesos sempre producen certos conflictos, non? E a guía ten un pouco o fin de axudar aportando certos criterios para mellorar as cousas. O alcalde de Portodosón, Luís Oujó, destacou o traballo realizado para incentivar a economía local, á vez que se aposta pola integración, como é o caso do Nordestada. Pensando na xente, pensando na actividade portuaria, integrar o que a vida de Portodosón e a vida de Portosín e as actividades portuarias. E sempre que se fan ben as cousas, a continuación é que a xente nas súas rehabilitacións, a xente nas súas conservacións, a xente, os hosteleros, pensando en como deben facer as súas ampliacións ou as súas integracións, pois eso ten un bo retorno, sempre ten un bo retorno, e ademais que son participativos. Esta guía para a integración de terrazas na contorna e nos espazos públicos forma parte dos manuais de boas prácticas e recomendacións elaborados dende o Goberno galego para protexer a paisaxe e divulgar os seus valores, iniciativa que conta xa con 15 publicacións dende o 2012.